As deficiencias na atención primaria no Centro de Saúde de Cambados resístense a marchar no 2020. As listaxes de agarda non paran de medrar, hai casos nos que se contabiliza ata un mes de espera. A falta de doutores e de sustitutos hai que sumar que o ambulatorio continúa pechado polas tardes. O Sergas comunicounos que a idea era que a partir de finais de outubro pois se repuxera outra vez as consultas de tarde. Non foi así. Antes do Nadal, estou falando de comezos do mes de decembro, díxosenos que á volta das vacacións sí que comezaría a haber esas consultas de tarde. En fin, xa non sabemos a que aternos. No Sergas xustifícanse alegando problemas de persoal, argumento que non acaba de convencer o tenente de alcalde. Esta mesma mañán chamei a xerencia do Sergas para pedir explicacións porque non se daban aberto as consultas de tarde. Bueno, espero unha resposta pois o máis asiña posible, pero a verdade é que non son optimista, porque dixe unha cousa, van pasando os meses e non se cumpre. Cordal advirte de que o Concello seguirá presionando para mellorar a atención primaria na localidade, di que non vale máis excusas por parte da Xunta e que os cambadeses, como calquera outro galego, merece ser atendido con dignidade. Ameazan con novas accións reivindicativas. Si dende logo non se nos dá unha solución a mellor brevidade posible, pois teremos que retomar outra vez esa campaña de movilizacións. É algo que temos en riba da mesa, nunca se aparcou, e se hai que facelo, pois dende logo nós temos que estar ao lado da cidadanía. A cidadanía venme aquí a preguntar e evidentemente eu transmito e tendes que de alguna maneira expresarlle o seu malestar tamén aos Sergas mediante a presentación de follas de reclamación e as outras vías, digamos, administrativas que ten a súa disposición a cidadanía. Ademais de movilizacións e unha recollida de sinaturas, o asunto xa foi abordado no Parlamento galego en varias ocasións a través de varias preguntas dos grupos da oposición.